Boiro contará coa súa primeira residencia para persoas maiores. O Concello cede un terreo municipal á Gadea para construir un centro de 39 prazas cunha inversión que supera os 2 millóns de euros. O Concello de Boiro e a Gadea deron un paso importante para mellorar a atención ás persoas maiores da localidade. Ambas entidades formalizaron a cesión dunha parcela municipal no lugar do Saltiño, onde se levantará a primeira residencia para maiores do municipio. A filosofía da Gadea é que as persoas vivan na súa casa hasta o último momento que se poda, pero as circunstancias son que aquí en Galicia normalmente encontramos unha persona con demencia e un cuidador que xa non é capaz. Entón, cando non podes ir a ese recurso que é o centro de día, pois realmente vemos que é unha necesidade, non? para estas familias. O proxecto contará con 39 plazas e estará distribuído en 3 plantas. Segundo os seus promotores, será un centro aberto á comunidade, situado nunha contorna urbana e accesible moi próximo ao centro de saúde. Aquí temos cerca o centro de atención primaria moi cerquiña, temos aquí tamén a Galiña Azul, e este é un centro, como en todos os sitios onde está a Gadea, que ten que ser hacia a comunidade, vale? Oxe, unha necesidade de sempre facer comunidade onde estamos, porque esa rede é moi importante. Polo tanto, este é un paso moi importante para a Gadea. O Concello cede así un terreo municipal de máis de 3.300 metros cadrados por un período inicial de 50 anos e prorrogable outros 25. A actuación contará cun investimento previsto de máis de 2.400.000 euros e xerará alrededor de 17 postos de traballo especializados para a súa posta en funcionamento. Eu creo que xe é un día para celebrar. Estamos falando dunha parcela de preto de 3.500 metros cuadrados. Estamos falando que unha vez que se poña a disposición vai dar emprego a 17 persoas, todas traballadoras da Gadea, unha entidade sin ánimo de lucro e, bueno, en definitiva, pois un día de celebración, como non podía ser. Dende o goberno local destacan que esta infraestrutura responde a unha das principais demandas da veciñanza e permitirá reforzar os servizos de atención á terceira idade no municipio. A Gadea fixo unha proposta de un proxecto innovador, necesario e actual para o Concello de Boiro que ven a solucionar unha demanda histórica no noso concello e nos fixemos, como xa digo, o que tiñamos que facer, que é cederlle o terreo para que podan desenvolver esa actividade. A cesión é unha cesión, como xa fixemos con outros edificios e tamén con outras entidades, por unha duración de 50 anos prorrogables, outros 25. Algún de nós esperamos poder velas completas, pero desde logo creo que é unha actividade e un proxecto innovador necesario para o Concello de Boiro. A futura residencia estará ademais interconectada co Centro Gadea Hábitat que a entidade desenvolve en Praia Xardín, creando unha rede de atención integral para as persoas maiores de Boiro teñan ou non demencia.